As principais liñas de investigación do Instituto da Lingua Galega son a dialectoloxía e a xeografía lingüística, a lexicoloxía e a lexicografía, a gramática, a onomástica, a edición de textos e a sociolingüística. Desde distintos enfoques e desde diferentes ámbitos de estudo, a investigación do ILGA, que ten tanto carácter sincrónico como carácter diacrónico, en boa medida oriéntase cara á análise da variación e do cambio lingüísticos do galego. Ademais, o ILGA é responsable da elaboración de diversas ferramentas digitais, sempre de acceso libre, que facilitan a investigación, por un lado, e que, por outro lado, permiten un mellor coñecemento do galego en diferentes planos. Estou pensando en ferramentas como corpos lingüísticos, dicionarios electrónicos, bases de datos léxicos, recursos que permiten a visualización dos datos lingüísticos, etc. Nos últimos anos comezaron a desenvolverse novas liñas ou perspectivas de investigación que poñen o foco no estudo das ideoloxías, das actitudes e das crenzas dos falantes e dos falantes. Así, por exemplo, no marco da análise do discurso, nestes momentos estáse a desenvolver un proxecto que analiza o papel das ideoloxías lingüísticas nos procesos de cambio lingüístico en situación de contacto. E, por outra banda, son numerosas as achegas feitas desde a dialectoloxía perceptiva, que coloca nun primeiro plano os coñecementos e as valoracións dos falantes e das falantes sobre a variación das linguas. De igual xeito, nos últimos tempos dedicamos especial atención á lingua da mocidade, desde a perspectiva do cambio lingüístico, pero tamén analizando a súa competencia en lingua galega, as súas actitudes, así como os procesos de muda de lingua. E, finalmente, compre sinalar as liñas de procesamento automático da linguaxe natural e das tecnoloxías da linguaxe que, no marco do proxecto NOS, Intelixencia Artificial do Servizo da Lingua Galega, recibirán un impulso fundamental nos vindeiros anos.